Estamos no Espazo Natural da Xunqueira do Lagares, en Vigo. Este é o último tramo do río Lagares antes da súa desembocadura na praia de Samil. É un espazo semiurbano con presenza de tráfico rodado e paseantes, aínda así, é fácil observar moitas aves se se percorre a senda que circunda a Xunqueira. Garzas e garzotas, lavancos, pardais, estorniños, xiríns, carrizas, ademais das habituais gaivotas nos acompañan no paseo.